estamos noutra folga de 24 horas dos centros de chamada reivindicando os nosos dereitos a un convenio digno. Levamos dous anos de negociación. Obviamente, se estivéramos falando dun convenio de ámbito galego non estatal, non estaríamos nesta situación. Levamos dous anos loitando polos nosos dereitos, por unha suba salarial digna. Queremos deixar de ser traballadores pobres. Queremos poder conciliar a nosa vida familiar e laboral. Basta de que nos cambien as xornadas provisando con unha semana de antelación. Queremos que os nosos dereitos sigan. Queremos que non nos despidan por disminución de volumen da obra, que ni siquiera está contemplado no Estatuto dos Traballadores, e como dixeron xa no Parlamento Europeo, incluso é ilegal, e queremos que todos estes dereitos se recollan no convenio e queremos que se recollan xa.